Balboa. Boas tardes, Carmen. Que tal? Ben, de que nos vas falar hoxe? De Eduardo Pondal. Ese quen é? Pois Eduardo Pondal é un tipo curioso. Naceu aquí, exactamente, en Ponteceso, en 1835. Ben... Queres lernos algo sobre Ponteceso? Vale, espera que busco algo. A ver se che gusta este. Eu nacín en agreste soedade, eu nacín cabo dun agreste outeiro, por onde o Anllóns con nobre maxestade camiña o seu destino derradeiro. Eu non nacín en vila nin cidade, máis lonxe do seu ruído lisonxeiro, eu nacín cabo de Pinal espeso. Eu nacín na pequena Ponteceso. Moi ben. Acabas de darnos varias claves que teremos que recuperar despois. Eduardo Pondal ten dúas etapas na súa obra. A primeira etapa é unha etapa relacionada co romanticismo, que xa vimos que tamén tocara a Rosalía de Castro, na que fai unha primeira versión de Os Eoas. Os Eoas. Os Eoas. Os Eoas. Quen era ese xente? É unha epopea, non era unha xente que exista en realidade. Está feita a imaxe e semellanza dos Lusíadas de Camões, que é un punto que podemos tocar en clase, posteriormente, para non alongarnos no vídeo. E fai a Campana de Anllóns. Logo ten unha segunda etapa regionalista, e nesa etapa mete, e veremos un Pondal desa etapa, mira que curioso, mete todo o que van a ser os seus puntos, as súas liñas, a súa simboloxía, é dicir, todas as súas temas. E nesa etapa autoproclamase bardo, líder e cantor do pobo, coñece a Murguía, que era o marido de Rosalía, entra na Cova Céltica en Coruña, aquí, para que nos entendan, a Cova Céltica era unha librería que había enfrente de onde está agora o Burger King. Eso é a Rúa Real. Non. Rego de Alba. Confundíame o Burger King con outro. Seguramente. Sigue, perdón. Continuamos entón con Rumores de los Pinos, que é unha primeira versión de 1877, pero máis tarde, en 1886, escribe unha segunda edición ampliada e corrixida que se chama Queixumes dos Pinos e que vai ser a súa obra central. Por que dos pinos? Porque para Pondal os pinos son a representación, estou aquí toqueteando, a representación do que é o home galego. Para Pondal a muller tiña unha importancia secundaria e xa veremos en que sentido. Xa. Queres lernos algo de alguna muller? Non sei se atoparei así algo, porque este home... Eu vou contando mentras. A parte da muller, os pinos, decíamos, son o home forte, a imaxe dos guerreiros helénicos e de todas estas películas que vistes de Troya e demais. Bueno, pois ese era o home ideal para Pondal. O home que tiña que sacar a Galicia do seu atraso e que tiña que leválo a gestas heroicas e fantásticas. Carmen, creo que xa teño o que me pedías, Dalle. A ver que che parece. Ibas gozando no meu tormento, ibas fuxindo por medo a min. Levouche a faldra curioso o vento, vallamos ceos hai o que eu vin. Dende aquela, sempre sufrindo, o doce sono non conocín. Só durmo en soños e estou dicindo, vallamos ceos hai o que eu vin. Podemos falar na clase da visión que Pondal ten da muller. Curiosa, cando menos. Para continuar, imos co estilo de Pondal. Pondal ten unha métrica variada de tradición clásica, é un profundo coñecedor das linguas e das literaturas clásicas, o que se traduce na súa poesía. Fai unha simboloxía heroica da natureza, a través de personificacións e do uso de topónimos sempre relacionados con bergantiños. Usa constantemente a dicotomía entre forza e febleza. A forza representa o masculino, o heroico, e a febleza representa o femenino, o despreciable. Emprega epítetos recorrentes. Os rumorosos adoitan ser os pinos, as vagamundas adoitan ser as andoriñas, e así ata outros epítetos que utilizan. En canto á súa lingua, é sempre o galego dialectal de Bergantiños, igual que vimos que Rosalía utilizaba o galego dialectal da área de Santiago. Pondal incorpora cultismos para tratar de depurar os enxebrismos. Sen embargo, utiliza a terminación zon, que é arcaizante.
da raza. Nós somos alanos, e celtas e suevos, mas non castellanos, non somos galegos. Seredes iberos, seredes do demo, nós somos dos celtas, nós somos galegos. Se son castellanos, se son dos iberos, se son dos alarbios e mouros, e eso da súa prosapia os fai ben contentos, que sean quen queiran, e os veigan os demos. Nós somos do norte, nós somos dos suevos, nós somos dos celtas, nós somos galegos. Así era Pondal, excesivo para todo. A pesares diso, e de que hoxe en día sería difícil poder publicalo, non podemos desprezar as aportacións que fixo a literatura galega. En primeiro lugar, fai unha recreación literaria do pasado histórico de Galicia. En segundo lugar, elabora un mundo poético de forte carga simbólica, propia e que trascende a súa propia figura. En terceiro lugar, ten unha profunda preocupación pola lingua, porque quere convertela nunha lingua literaria. E en último lugar, é o mellor poeta dos tres, na miña opinión. Eu cuestionaría Pondal por moitos aspectos, pero non pola súa capacidade poética. E isto tradúcese nunha forza evocativa de imaxes e de símbolos que aparecen constantemente na súa obra. E até aquí Pondal. Agora pasaremos a Curros. Salvaxe val de Brántoa, en terra de bergantiños, ou val amado dos celtas e dos fungadores pinos. Cando Gundar probe escuro sea deste mundo ido, no teu seo silencioso concédelle, val amigo, sepulcro a modo dos celtas, tan só de ti conocido. Que hai tempo que neste mundo anda o bardo peregrino, deseando chegar a cabo dun traballo escurecido, e somente reu pousar desea do seu camiño.